Antes de estar aquí, en esta clínica de fisioterapia, que presentamos, bueno, xa está traballando con nos desde fai tempo, pero xa desde que empezou a pretempada, pero digamos que non se fixo a presentación, hoxe é un momento no que facemos esta presentación. O club, como sabedes, deu un salto moi importante a todos os niveis, a todos dentro desos niveis, tanto deportivo, social, económico, pois está claro que as condicións de adestramento, como teñen que estar os xogadores, pois é un apartado moi importante para que despois nas xornadas, nas diferentes xornadas, podan rendir a un nivel óptimo, non? E aí pois entra a labor de xente como Toni, que tamén está aquí, e despois de Pedro, que o presentamos hoxe como novo fisio do club. Para non ser un luxo, Pedro Pérez ten o título, está especializado en fisioterapia deportiva, despois se le explicará mellor que todo o traballo que se fai, porque moitas veces ata agora tiñamos a unha persoa ali que, bueno, era o tillero, que sabía se alguén se marcaba, daba un pouco de reflex e se estaba, non? Eso está claro que, bueno, está ben, pero, bueno, en certas categorías xa se busca outras cousas, non? Non só na recuperación de xogadores que se lesionaron, sino é moi importante falar un pouco de eso tamén, a prevención de lesións, non, dentro do posible. Bueno, aí o seu traballo, xunto con Toni, pois, bueno, agradecerle moitísimo, é fundamental para isto, non, con estes objetivos. Xa se viu outro día, eu sempre o recalco, o primeiro partido que perdemos en Vigo contra o Valladares, pois é certo que se perdeu, pero a segunda parte demostrouse o traballo desta xente, non? Un partido que estaba costando moito a primeira parte, sin embargo, na segunda o equipo físicamente notouse que estaba por encima do rival, a pesar de ser un campo pequeno e unhas dimensións reducidas. Entonces, pois, para nós é importante eso, ¿no? Que vese que o equipo está mellor preparado que outros moitos que van a competir contra nós. E ese traballo é o traballo que fan eles. A ver, a Pedro, é certo que cando vou falar con nós, pois este ano deu tamén un salto a nivel de gasto económico, xa non tiñamos presuposto. Falamos con él, o seu traballo ten un valor, pasou nos esa valoración, unha valoración alta, porque xa dixo un profesional moi cualificado para estes temas. Lógicamente nos explicamos de o que había, que nestes momentos pois non tiñamos presuposto, unha capacidad presupuestaria para poder pagar os seus servicios. E él, a pesar de eso, dixo que, bueno, tiña outras, bueno, que aparte de eso, que era importante, pero que sí que estaba disposto a unirse a este club pensando no futuro, ¿no? El día con un club de futuro, nós tamén sabemos que, bueno, está aí, que é un profesional e que gustaría que estivera con nós moitos anos, ¿no? Entón, pois, un pouco este ano que vamos a tratar de facer é apoialo, pois, un pouco na súa clínica, en movimento, un pouco ofrecendo promocións, ofrecendo publicidade do seu centro, e un pouco a maneira que encontramos de poderlle recompensar por ese traballo que está facendo, ¿no? Outros, sin duda, non o faría. Ele deu ese paso e saliu. Ele agradecer moitísimo, ¿no? Porque moitas veces é lógico, cada un quere vivir o seu traballo e cobrar por o que faz. Neste caso, ele non vai cobrar, pero, sin embargo, pues, bueno, vamos a intentar apoiarlo desde o club o máximo posible. Para isto, pues, bueno, será, lógicamente, establecendo colaborador, vamos a tratar de poner publicidade, bueno, tamén el, ahora falará tamén, vamos a ofrecer promocións, un desconto especial para todos os nosos abonados, ¿no? O sea, que teñen problema de fisioterapia ou calquer problema de redactación, bueno, explicará mellor isto, pois vai ter un desconto aquí na súa clínica. E ademais vai estar tratado por profesionais supercualificados. Iso é moi importante. Entonces, bueno, isto xa o difundiremos, agora falará aí, un pouco máis especial, agradecerle moitísimo ese paso que deu, encantados de que poida estar con nós este ano, e esperemos que sea por moito máis anos. El decir que, bueno, xa estaba, eso que estaba na novela, quero decir que xa é algo que estaba aí, está especializado en temas deportivos, e entón, bueno, para nós é un luxo contar con él. Agradecerle moitísimo, conocer hoy un pouco a palabra, porque, bueno, o
poco más, pero sí, yo estaba en Noel el año pasado, empecé mi pequeña aventura en esto del mundo del fútbol, en cuanto a la fisioterapia y un poco a la readaptación deportiva, con el papel del entrenador, en este caso Tony. Y nada, yo me moví un poco ante la ilusión, ante el reto del equipo, de buscar unos proyectos ambiciosos, de poder crecer juntos, poder aportar al grupo y nada, lo que dijo Modesto ofreceremos también a nivel de club, institución, descuentos para socios, para cantera y la idea es eso, colaborar con la Unión Deportiva Ourense y poder ofrecerle a los deportistas las máximas garantías para la práctica de su deporte, en este caso el fútbol. Poco más decir, yo me centro, sí, estoy especializado en fisioterapia deportiva y bueno, un poco mi idea fue crear esta clínica para darle al deportista, bien amateur o bien profesional, las máximas garantías y ayudarlo en su práctica deportiva. Un deportista pues siempre anda con molestias, siempre anda con lesiones, es normal, están expuestos a un nivel de exigencia alto, tanto por entrenamientos como por partidos, y ahí estamos nosotros pues, para ayudarlos a recuperarse mejor de esa actividad física del fin de semana, de los entrenamientos que van pasando, y bueno, nada, deciros que estamos aquí con ganas, con ilusión y el proyecto me siento a gusto con él, me están tratando muy bien en ese aspecto y encantado por nada de participar con vosotros de momento ahora y ya veremos si